como parásitos. Abonda reler o ensaio As literatas, este camuflada carta a Eduarda dunha tal Nicanora, tal vez sexa a túa amiga Eduarda Pondal, para ter evito definición, a denuncia da triple marginalidade como escritora, como muller e como galega. A acusación contra o funcionamento político transmitida ao uso lingüístico. Así sante confuso da alma miña, como sai das profundas carballeiras o comenzar do día. Rumor que non se sabe si é cólera. E como dis, era dolor, era cólera, era